proclamar, como outras 9 plazas do Concello de Ferrol, en estes momentos, unha serie de artistas, 10 en concreto, están facendo Eso está pasando por Resiste, pues. Y porque tengo que poner la... ¿Sabes qué pasa? Querer involucrar a sola. Pero... Xa pasamos por Resiste. Bueno, aquí na Praza do Cerrillo eu pediría en primer lugar un aplauso para o encargado deste traballo, que é o compañero Víctor Novas. Para Miguel Anxo Varela, autor da obra principal. Lembrarlle aos veciños desta praza. Un aplauso para Suso Basterrechea, que é o autor desta obra. Lembrar a todo o mundo, e en particular aos veciños desta praza, que este mural simultáneamente... Eu pediría un aplauso para os noiteiros e para Eduardo Hermida, autor desta obra. Lembrarlle a todos os veciños desta plaza e deste barrio en particular que esta obra que aquí está realizando Eduardo Hermida, ao mesmo tempo en outras 9 plazas do Concello, outros tantos artistas plásticos están facendo o seu mural. Trátase da exposición mural A Ría na Rúa. Lembrarlle a todo o mundo a importancia deste medio da Ría de Ferrol para o desenvolvemento da cidade e desta comarca, e que nestes momentos non podemos permitir que siga adiante e que
que máis ha dado silencio dos medios, da complicidade institucional para que esta barbaridade se fixera. Temos que lembrar a todo o mundo que un accidente desta planta representaría chegar a vida de miles de personas, que por outra banda tamén esta planta está aniquilando a riqueza marisqueira da que viven centos de familias de mariscadores, que está esterilizando a auga da ría, 300.000 toneladas diarias, e que non só é peligrosidade, hai que lembrar a todo o mundo que esta é unha instalación ilegal, como certifican as 3 sentencias do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, e que só obedece ao interés dunha minoría, dunhos cantos promotores, que só miran a súa conta de resultados, e que o resto lles importa 3 pitos, e que non viven precisamente perto da planta, como viven centos de personas que están coa súa vida amenazada. Por tanto, invitamos a todo o mundo a ter en conta esta situación, a continuar esta batalla hasta conseguir suprimir e desactivar esta bomba. Invitar a todo o mundo a participar nesta exposición mural, a disfrutar do traballo destes artistas, que tamén queremos lembrar a súa xenerosidade e a súa colaboración, e que só é posible por este traballo deles.